1.400 racións de callos como esta vanse degustar hoxe na Horta do Muiño, no concello de Outes. Que vin un letreiro aí na carretera que a festa dos callos consiguin aí que me acompañaran e mira, pues ben, creo que vai ser un éxito. É unha festa organizada pola Asociación de Persoas con Discapacidade da Bisbarra de Muros. Por iso, os callos están cociñados con fins solidarias, recadar fondos para dotar de material e recursos o Centro Ocupacional de Valadares. Levamos tanto a rapaces e rapazas de Negreira, con Carnota, Noia, Muros, Outes. Temos ahora mismo 53 usuarios, donde damos atención con alfabetización, informática, despois temos talleres de cestería, viveiros e barro. Traballan moito durante todo o ano e necesitan que lle axuden un pouco. Ao longo do día haberá actividades para o público infantil e tamén concertos. As pandereteiras do Tremuzo foron as encargadas de abrir a programación musical da Festa dos Callos, que chega con esta á súa terceira edición.